xornada técnica. Vamos a, en este caso, darlle paso ao quinto intervinte, que é Tomás Fernández Couto Juanas, director xeral de Ordenación e Produción Forestal da Xunta de Galicia. O tema sobre que conversará a súa ponencia é o monte periurbano na revisión do Plan Forestal de Galicia. Dicir que Tomás Fernández Couto é enxeñeiro superior de montes pola Escola Técnica Superior de Enxeñeiros de Montes de Madrid, é funcionario de carreira do Corpo Facultativo Superior da Xunta de Galicia, da especialidade de enxeñeiros de montes. Foi director técnico da Reserva Nacional de Caza de Ancares, director xeral de Montes en Medio Ambiente Natural da Consellería de Agricultura, Gandaría e Montes, e desenvolveu tamén políticas de xestión forestal, incluindo a certificación forestal sustentable. Dirixiu a Rede Natura 2000, foi secretario xeral do Medio Rural e actualmente desempeña o cargo que mencionaba, director xeral de Ordenación e Produción Forestal. Cando queira. Bo día a todos. Bueno, realmente o título da miña intervención, e algo falarei tamén, son no borrador de Plan Forestal de Galicia, como se contempla as cuestións relativas aos montes periurbanos. Pero me permitirán tamén que faga algunhas, creo que, aportacións a todos os temas que hemos ido vendo ao longo da mañá. Hemos falado moito de incendios e me gustaría facer algunhas reflexións. O ano pasado foi un ano de eleccións. E realmente moitas veces é necesario, digamos, a frialdad, o calmar as polémicas tamén para analizar con propiedade as situacións ocorridas. O ano pasado tivemos dous situacións moi diferentes nos relativos a incendios forestais. Por unha banda tuvimos o que foi o ano ata o 15 de outubro e despois tuvimos o fin de semana do 15 de outubro, que, como saben, en Galicia nese fin de semana se queimaron 48.000 hectáreas, pero que tamén, digamos, no noso espello simétrico, na rexión norte de Portugal, un territorio similar a Galicia, no sur do Miño, arderon nese mesmo fin de semana 150.000 hectáreas. De maneira que foi unha situación na que vou entrar despois. Pero ata ese momento tivemos un ano, non vou a decir de unha seca importante. Seca importante foi a dos 2 anos anteriores. O 2017 foi un ano dunha seca histórica, unha seca que non recordamos e ademais acumulada como a que tivemos. De maneira que a situación, dende o punto de vista do risco, digamos, das facilidade de propagación do lume, eran extremas. E o día a día foi un ano complicado, con incendios difíciles de apagar, pero realmente, inda que cada hectárea é un desastre e cada hectárea que se queima é unha tragedia, se realmente o furacán de outubro non hubiera entrado e calquera hubiera analizado os datos do ano pasado cunha seca histórica, en ningún caso hubiera identificado ese ano como un ano de seca. Foi un ano onde se traballou, o lume había afectado a 13.000 hectáreas, de maneira que, vindo a estadística anual, dificilmente hubiéramos detectado que ese foi un ano extraordinario. De maneira que no día a día, o operativo, os traballos, as estructuras de prevención foron funcionando. O 15 de outubro apareceu, un novo fenómeno. Hemos tenido en Galicia moitos períodos e moitos grandes lumes. O primeiro lume onde eu traballei en Galicia foi o ano 86, un lume na zona de Olla, no que se quemaron cerca de 4.000 hectáreas, e aquilo era un lume que todo estas fotos que vimos do ano pasado, pois en algún caso incluso poderían quedar pequenas frente a aquel lume que chegou a zonas habitadas, kilómetros e kilómetros da carretera entre Bayona e A Guardia, e afectou unha superficie tremendamente importante de territorio. Os grandes lumes non son unha novedade para nosotros. En Galicia temos o 7% da superficie forestal de toda España
pero sufrimos, en algúns anos, máis da mitad dos lumes de toda España. Cando no 7% do territorio se acumulan máis da mitad dos lumes do resto do territorio, é que algo especial pasa aquí. Porque, ademais, se facemos unha reflexión, ni Galicia ten o clima máis extremo de toda España, en absoluto, ni nosa vegetación é a que con máis facilidade propaga lume. Calquera que haya visto un incendio nos millóns de hectáreas de sarais que hai en toda España verá que un incendio, unha propagación terrible do lume, sin que fagan falta unhas condicións extremas meteorolóxicas, de maneira que algo temos aquí. De maneira que o ano pasado tivemos un ano tremendamente difícil e un ano extremo dende o punto de vista meteorolóxico, pero un resultado aparentemente moi razonable. Pero de repente nos aparece nese ano de seca histórica un novo factor que realmente era a primeira vez que aparece en Galicia, que é un furacán que nos introduce esos ventos seralizados, fortes, racheados, de cambio de dirección, prácticamente sin humedad relativa, unas temperaturas elevadísimas. Eso é a tormenta perfecta. Pero eso tampouco é o que ocasiona un problema, ninguna tragedia. O problema de Galicia é que, como cada vez que as condiciones atmosféricas son extremas, o que aparece é, en toda a súa crudeza, actividade incendiaria. Neste momento, a pesar do que se poda ler, estamos na terceira parte dos lumes que tiñamos fai 15 anos. Nos vemos de 9.000, 12.000, ata 15.500 lumes nun ano, e neste momento estamos nos 3.000 lumes. A realidade é que o número de lumes non é maior que nunca, é máis pequeno que nunca. Estamos na terceira parte de fai 15 anos. Pero, por outra banda, cando nas costas de Pontevedra e da Coruña aparece o vento nordés, cando aparecen esos ventos de sur moi cálidos que nos meten moitos lumes de Portugal e que se produce unha actividade incendiaria no sur de Ourense, aparece un novo fenómeno, que é o destos furacanes. Conocíamos o que son as bajas ciclónicas, que nos metían moito vento e moitas precipitacións. O Klaus, o Hortensa, onde ademais esas precipitacións, ese, digamos, perder capacidade de portar o chan, tumba unha cantidad tremenda de superficie de arborado. Pero ano pasado coñecimos un novo fenómeno. O furacán que, sin estar preto das nosas costas, sí que é o suficiente para meternos esos ventos seralizados do sur. Porque tamén houve outra novedade. Hai zonas que históricamente hemos sufrido incendios moi importantes nestas zonas, pero históricamente eran sempre lumes con vento do norte. É a primeira vez que os temos con estes ventos do sur nesta zona de Galicia. Que se recorde, no operativo de extinción é a primeira vez que un lume atravesa o río Miño. En Arbo, en As Neves, coñecíamos lumes moi problemáticos e complicados, pero sempre do norte. Esta vez viño do sur. O que quere decir que, por outra parte, tampouco podemos dar por feito de onde vai venir o lume. O máis probable na Costa da Morte, o que estamos sempre preparados e organizados, é para os ventos do nordés. Pero a partir de agora temos que estar preparados tamén para esos incendios importantes do sur. Pero me gustaría insistir nun concepto moi importante. Non é o vento ni a humedade relativa a que xenera esas situacións. É evidente que pode haber lumes e esos lumes van a ser moi complicados de apagar. Pero o problema de Galicia non foi o furacán. O problema de Galicia é que todos os servicios e a poboación tivo que enfrentarse nese día a preto de 130 lumes. Eu recordo un programa que hubo especial da Galega sobre as 7:30 da tarde, dando a coñecer o tráxico da situación en Galicia. Dende esa hora das 7:30 que se fixo de noite ata as 12 da noite, casi tuvemos que facer frente a casi 50 novos lumes. De maneira que esa é a realidade.
O lume máis importante que tivemos, e un dos que empezou na madrugada, que empezou no Valiñeiro, afectou a preto de 9.000 hectáreas. En 20 horas. De maneira que estamos a falar dun lume, por centrarnos no que estamos a falar, que afectou casi, de media, en algunos momentos moito máis, a unhas 400 novas hectáreas cada hora. 400 novas hectáreas cada hora, atendiendo a vez a 30, 40, 50 lumes no entorno e continuamente novos lumes. Evidente que algún no norte, por focos secundarios, produzo novos lumes, pero esa non foi, digamos, o origen importante de lumes. Calquera lume importante nesas condicións de vento será centos de lumes secundarios, pero nos 200, 300, 500 metros do frente do lume. Os lumes de vento son unos ventos moi alargados que teñen unos comportamentos moi diferentes. Nos laterais teñen unha afección onde se pode traballar, non é tan virulento, pero o frente é un frente que pode ser de 100, 50, 200 metros que avanza con unha velocidade endiablada e lanzando continuamente focos secundarios a 100, 200, 500 metros. Dependendo das situacións, é evidente que cando un lume destos que se forza, é fácil dicir, é que as infraestructuras non son suficientes, e é certo. Podemos recordar aquí o lume das Fragas de Eume, que aquel lume saltou sin enterarse o cañón de Eume. Empezou 200 metros máis allí, como se fixera unha continuidade sin ningún problema no lume. Tamén hai que recordar algúns dos exemplos do ano pasado, nos Ancares, onde unha das casas que ardeu estaba rodeada por un prado que escasamente tenía milímetros de vegetación seca, absolutamente aproveitado. De maneira que unha cousa é un lume, unha cousa é unha situación de normalidade, e outra cousa son esas condicións extremas, sobre todo de vento, e esa alta actividade incendiaria. Frente a eso, realmente, lo acabamos de ver, hai moitas liñas continuadas de investigación, non hai seguridades absolutas. Eu recordo ver unha casa que se quemou nun lume por un pequeño rego de estrume que cruzaba a pista e que había quedado seca. O lume prendeu nesa pequeña, non tenía ni un centímetro de ancho, daquele estrume seco, atravesou la pista, se metió no palleiro da casa e quemou a casa. É tremendamente difícil que eso volva a ocurrir, pero ocurrir. Non tenemos unha garantía total, pero sí que tenemos unha serie de certezas. E sabemos que as zonas habitadas, que unhas zonas abertas ao redor, os tradicionais pasteiros, agros e demais, históricamente nos han dado, unha garantía para que o lume non chegue a esas zonas habitadas. Cada vez hai máis povos afectados, máis lugares habitados afectados, e iso produce varias situacións. Un delas, o risco para a poboación, as situacións de alarma, pero non hai outra non menor, digamos, polos efectos que ten, é que cada vez máis os medios de extinción se tienen que concentrar nas zonas habitadas e perdemos capacidade de actuación no resto do monte, que siga afectando a novas poboacións. É certo que moitas veces, para que se fan cortalumes? Se o cortalume non para non o para si ven a favor do vento, si o para si é un vento lateral de un flanco dun incendio deste tipo, pero que permite moitas veces que os medios de extinción entren ou salgan da zona do lume ou podan facer un contralume para cortar ali o lume, que o lume non siga máis abajo. Se non hai infraestructuras, opciones de apoyar os servicios de extinción non poden entrar no territorio, os lumes non se poden apagar. É moi difícil apagarlos, que unha das cousas que ocorre en Estados Unidos, onde hai inmensas extensións sin ningún tipo de infraestructura de apoio para os servicios de extinción. Pero en todo caso, o que sí que quedou dunha forma
palmaria e evidente é que tiñamos que reforzar as actuacións para facer o territorio menos proclive a, digamos, o avance do lume, a propagación do lume. E vimos unha serie de normativa xa de aplicación dende facía moitos anos con un baixo nivel de, digamos, de aplicación. Independientemente da administración, non se trata de eso que fora responsable ou non, e aparecían, por exemplo, as faixas secundarias. As faixas secundarias son obligatorias dende o ano 2007. Xa fai 11 anos que deberían estar feitas esas faixas secundarias en Galicia. Non son unha novedade de hora. É unha novedade o reforzo da importancia de que sean efectivas no territorio, que se materialicen no territorio. O ano pasado hubo unha muda, unha modificación das faixas secundarias, recuperando criterios anteriores. De maneira que nesos 50 metros xa non hai esos 20 ou 30 metros con distintas especies. Nos 50 metros non pode haber ni pinos, ni acacias, ni eucaliptos. E hai que desbrozar todos os anos a vegetación. É certo que en Galicia a vegetación crece moito, pero tamén é certo que a vegetación de estar abandonada coa que estemos tratando todos os anos é tremendamente diferente. Con un desbroce anual, o leño vai desaparecendo, os matagueiras van desaparecendo, o que quedan son especies herbáceas, que xa seu comportamento, as posibilidades que dan os cooperativos non teñen nada que ver. O mismo que os custos. Non é o mismo desbrozar ou limpiar unha finca que leva 10 ou 12 anos abandonada que unha finca que se desbroza cada ano, como cualquiera que faga sabe perfectamente. De maneira que esa puesta en marcha das faixas secundarias, desos 50 metros ao redor das vivendas ou dos perímetros do urbano e do núcleo rural. Porque non sempre son desde as casas, son bastante máis que desde as casas. As instalaciones dentro dun núcleo rural non se miden desde o paramento das vivendas, sino donde acaba o núcleo rural e empieza o rústico. E de rústico hacia dentro do rústico é onde se miden os 50 metros. E a filosofía de todo isto é que no urbano e no núcleo rural non é unha cuestión de distancias. O que non pode haber é o concepto de risco, ou debe minorarse sobremanera, porque son zonas para vivir, para criar os fillos, para traballar. Entón, aí non pode haber risco. O risco debe de minorarse, deben de establecerse medidas a maiores preventivas no rústico que rodea esos terrenos urbanos ou de núcleo rural. Que, insisto, son 50 metros sin pinos, acacias, nin eucaliptos e desbroces anuais. A obligación é do propietario e a actuación subsidiaria da administración local. E iso é o que hai das faixas secundarias. Son absolutamente imprescindibles e necesarias. É moito terreno. Mais, cuanta máis poboación e máis dispersa estén as zonas habitadas. Pero son zonas donde non nos podemos permitir o risco de que o monte, de que ese tipo de arbolado chegue ás casas. O pino eucalipto nin son bons nin son malos, pero teñen unha cuestión. É que con certa facilidade en esas condicións extremas o lume se vai de copas, de maneira que arden as copas dos árboles e non arde o chan. Eu recuerdo algún dos montes de máis nivel de xestión de toda Galicia quemados en 2 horas 200 hectáreas solo por las copas. Nin había tocado prácticamente o chan, con un lume un día de vento que escapou dun señor que estaba limpiando unhas colmenas. Sistemas absolutamente todo o que se podía realmente planificar estaba feito, pero nunha pequena zona. Había unos centos, unos pinos, chegou co vento aquel, digamos, fume que ni siquiera era dun incendiario, dunhas colmenas, a prender nun pino, en 2 horas se levou toda a masa forestal. De maneira que ese risco de eses, digamos, lumes de copas temos que eliminarnos na proximidade das vivendas. Tamén son especies que facilitan algo máis esos focos secundarios. Se fala moito das follas dos eucaliptos, é certo,
pero tamén dos pinos. No caso do lume das neves non foi un lume. O pasar o lume de Portugal a Galicia foron 50 lumes a vez. Durante máis de unha hora estuveron caíndo faíscas que xa non eran faíscas. En algunos casos nos chamaban as emisoras dicindo que están caíndo ramas de pino enteras ardendo da virulencia que tiña aquel lume en Portugal. En algunos casos caíron en casas abandonadas no centro do pobo e ardeu a casa aislada sin nada ao redor. Noutras zonas caían en zonas, bueno, con máis ou menos vegetación, e a base de todo aquello se montou un incendio tremendamente importante, insisto, nunha zona afectada periódicamente por incendios, pero normalmente con esas condiciones de norte e por primeira vez de vento sur. Por outra banda, hai unhas cuestións que son obrigadas dende o ano 2012, que son as distancias das novas plantacións. As vías principales de comunicación, aos ríos. Por que se fan? Se fan porque necesitamos, no posible, mellorar as condicións desas discontinuidades. Que no futuro non van a ser zonas de matogueiras. No futuro, na inmensa maior parte de Galicia, nesas zonas, o van incluso colonizando solas as frondosas. E o que se pretende son unos cinturones que no posible corten esos lumes de copas e fagan posible facer máis cousas nesas infraestructuras. Nas condiciones actuales, moitas veces, por exemplo, os operativos de extinción non poden facer un contralume, porque é imposible con esa vegetación encima das carreteras e das pistas. Ou hai unha dificultad, un peligro moi grande por transitar por elas. Noutras condicións temos moito máis marxen. O lume de copas, dependendo das condicións, pode atravesarlas ou non. Ou a lo mejor as atravella sin lume que vai a favor do vento perpendicular a esa carretera, pero non sin unha carretera máis ou menos paralela aos flancos do lume. Que en moitos destos casos, en cambio, sí que paran o lume. Evidentemente, non é o mismo cando o lume vai costa arriba e encima favorecido polo vento, que é difícil paralo nesas condicións, e vamos a deixarlo aí, é difícil, pero cando vai, como vimos en algunhas destas diapositivas, culminando e costa abaixo, se non o favorece o vento e vai costa abaixo, sí que esas discontinuidades poden incluso deter. O lume é moi difícil se realizar. Unha cosa é con vento, sin vento, a favor da, digamos, da topografía, a favor do vento. Hai moitas condicións, pero moitas veces pensamos que eso solo non para o lume, non? Pero é que non están pensadas para parar o lume. Están pensadas para ata certo punto parar o lume, pero por outra banda tamén para que os operativos de extinción apoiados nesa situación poda traballar e poda parar o lume, que tamén é tremendamente importante. De maneira que o que sí que vemos é que nesas condicións extremas a actividade incendiaria non para, é moi similar a que había fai 15 anos. É algo moi desfavorable para toda a población galega, pero é a realidade. Esas faixas e esas distancias van a favorecer moito. De feito, cada día os operativos de extinción unha e outra vez insisten nestas cuestións. Hai moitas liñas de investigación de que é necesario. Insisto, aquí non hai panaceas, non hai seguridades ao 100%, pero cantas máis opcións tengamos de que non se produzcan esas situacións extremas e de que favorezcamos a labor dos operativos de extinción, estamos ponendo moito encima da mesa para a nosa seguridade. Por outra banda, dende todos os ámbitos científicos se está insistindo de que estamos en un momento de cambio climático. Os xeólogos dirán, bueno, que o cambio climático ven dende fai 10.000 anos, é certo. Dende fai 10.000 anos o nivel do mar está crecendo en Galicia. Iso é evidente e hai múltiples manifestacións, pero o certo é que estamos nun momento de punto de inflexión, donde está sendo moi evidente e está significando cambios apreciables. Por exemplo, para Galicia,
nos están a decir, aunque estos son todavía estimaciones, pero están feitos desde o ámbito científico, non as podemos ignorar, que probablemente, aunque chova o mesmo, e aquí non vayamos a anécdota de que un ano choveu máis ou menos, na natureza as cousas van en pico de serra, pero hai unhas tendencias hacia baixo, hacia arriba, é que cada vez choverá máis concentrado. Inda que siga chovendo o mesmo, temos que contar con períodos máis concentrados de precipitacións e períodos máis longos e con máis temperatura entre épocas de precipitacións. Eso que quere decir? Eso que quere decir que vamos hacia un escenario donde vai ser máis difícil loitar contra o lume. De datos de Lubrizán, sabemos que dende fai moito tempo a tendencia do contido de humedade do material seco, do combustible seco natural no chan do monte, tende a ser cada vez máis pequena. Cada vez a tendencia é que os materiais nos solos forestais están máis secos. Bueno, hai moitas liñas, moitos avisos, moitas luces rosas que se nos están encendendo e temos que asumir. Por outra banda, este ano é evidente que non teñamos esa situación extrema de seca do ano pasado, espero que non a volvamos a vivir en moitos anos, pero realmente un novo furacán atravesou o Atlántico hacia o norte, que se chega a estar aproximado, pois non sei exactamente, 150, 350 kilómetros máis hacia nós, e iso é unha anécdota, no movimento destos fenómenos, hubiéramos tido outra vez unhas condicións de vento, de humidade relativa e de temperaturas moi similares aos do ano pasado. De maneira que aquilo que por primeira vez nos aconteceu podía haber acontecido xa outra vez o ano seguinte, non 10 anos despois. De maneira que é algo que non podemos ignorar e temos que atender. Neste momento hai un convenio entre a FEGAN e a Xunta de Galicia para promover actuacións nesas faixas secundarias. Se vai a priorizar aí concellos que se asinen, se van a priorizar parroquias e se van a hacer sistemáticamente, a previsión son cerca de 20.000 hectáreas de aquí a 4 anos. Pero 20.000 hectáreas centradas nas zonas de Galicia de máis risco histórico de incendios ou de incendios peligrosos para a población. Por outra banda, dende o ano pasado tamén é importante saber que, digamos, se fixo unha primeira fase de consolidación de suelos quemados, eliminación de madera quemada. E aquí hai unhas aportaciones moi importantes que no noso caso ven a través do Centro de Investigacións Forestais de Lubrizán. Hai unos protocolos tremendamente específicos sobre como hai que actuar. Non se trata de botar palla de maneira indiscriminada, senón que hai que seleccionar aqueles lugares, aquelas zonas onde é necesario e de que forma necesario e como hai que facelo, con unos resultados tremendamente eficaces, pero que tampouco son sorprendentes, porque o que se siguen son as indicacións técnicas e os resultados son os esperados de acordo cos estudios previos que dieron lugar a esas técnicas. En este momento se está acabando de rematar unhas inversións da Xunta de 6 millóns, outros da Xunta desde Conservación, 3 millóns máis dende a Administración do Estado, de maneira que 10 millóns de euros están finalizando nesas labores de consolidación de suelo e de eliminación de madeira quemada. E a partir de agora empieza unha segunda fase de recuperación da vegetación queimada. Neste momento hai un primer con iniciativa privada, un primer plan piloto que se va a poner en marcha de casi 1 millón de euros, no que se van a digamos, nunha zona do Galiñeiro, donde tradicionalmente os lumes pasaban de norte a sur. O ano pasado pasaron de sur a norte, se va a transformar unha vaguada de unas 70 hectáreas de eucaliptar en unha zona de abedul, unha zona de frondosas, e se van a recuperar casi 200 hectáreas de pastizais nas zonas altas, nunha zona, precisamente, como nos falaba o profesor Picos, destas ubicadas, destas estratégicas, donde unha e outra vez sabemos que o lume sempre actúa con auténticos sopletes, ou, digamos, zonas de empeoramiento dos incendios forestais. Neste momento se está a traballar nunha segunda fase, financiada polo Ministerio e pola Xunta de Galicia, 7 millóns de euros por cada parte,
para actuacións como esta que les acabo de decir. Unha, digamos, inversión moi importante na provincia de Pontevedra, que foi das máis afectadas por estos lumes e esta situación do ano 2017, e donde realmente non se trata de volver a repoboar, sino de ver realmente desos grandes lumes que periódicamente se reproducen, como podemos facer o territorio máis impermeable a esas situacións e como podemos facer que os factores que axudan a esa propagación podan loitar un pouco, digamos, a noso favor. Pero, quero volver a facer ese recordo, 400 hectáreas a la hora. O sea, penso que moitos dos que están aquí teñen idea do que imaginar unha superficie determinada. Bueno, pois imagínense 400 hectáreas a hora, con cortes de vías de comunicación, afección a novos povos, reorganización continua de todo operativo, o que supón pelear cun incendio desas dimensións, cando hai, non moi lexos de aí, case 100 lumes que estamos atendendo a vez nesas condicións extremas. Entonces, temos un problema que a alta actividade nas condicións extremas, e para iso temos que seguir preparándonos. A partir de aquí, podemos falar moito máis do lume, pero sí que pois me gustaría centrar un pouco máis en o tema. Bueno, eu traí algunhas diapositivas, pero eu xa falado moito aquí dos distintos aproveitamentos e posibilidades do monte, o que son as explotacións con valor de mercado, as explotacións que neste momento non o teñen, pero que poden tener, as externalidades do monte, a importancia do monte vecinal. Aquí sale deformada, imagino que será unha cuestión. Era unha diapositiva que vieran, estos son datos que neste momento xa teñen 10 anos en Galicia, pero é un dato importante porque tamén o temos da evolución histórica das distintas formacións arboladas. E aquí sí que é unha cuestión que me gustaría trasladarles. Neste momento está moi avanzado o proceso de revisión do Plan Forestal de Galicia e creo que é importante ver que modelo do monte se está a plasmar a nivel xeral para Galicia. Aquí, como ven, estamos nun remate dun proceso de expansión continua da superficie forestal en Galicia. Calqueira que vexa as fotografías de Galicia de principios do século pasado verá que Galicia non era precisamente un territorio moi arbolado. Digamos, o máis característico do noso paisaxe eran grandes, enormes extensiones de monte sin arbolado, con uso moi intensivo, agrícola e gandeiro. Progresivamente foi mudando e neste momento, como ven, aquí estamos nunha das últimas fases, estamos tendo con 2.030.000 hectáreas, uns 2 millóns de superficie forestal de 3 millóns de Galicia. De maneira que 2/3 partes do territorio galego é forestal. De maneira que un plan forestal ten que ver pois, as producións dese territorio, evidentemente, madeira, o gando, o fruto, pero tamén ten que ter en conta que estamos a falar do espacio vital de 2/3 partes do espacio vital dos galegos. E basicamente, isto que reflexa? Bueno, pois basicamente reflexa que desos 2.030.000 hectáreas de superficie forestal, a revisión do plan forestal o que plantexa son do orden de 1 millón de hectáreas de produción sostible de madeira, que poden ser de pino, de eucalipto, pero que tamén progresivamente levará probablemente un incremento de frondosas caducifolias para esa produción de madeira. Estamos a falar de unas 470.000 hectáreas de bosque autóctono e de soutos de castaños, e estamos hablando unas 490.000 hectáreas de espacios abiertos, pastizais, zonas protegidas, zonas costeiras. De maneira que en números redondos estamos dicendo vamos a facer un esforzo que o fai Galicia onde fai moito tempo para a produción sostible de madeira, xa non é producir de calqueira forma, o 50%, o 25% do espacio forestal, estamos a hablar dunha superficie maior da provincia de Pontevedra, orientado ao que son os bosques multifuncionais de frondosas caducifolias, e un 25% do espacio
orientado a espacios abiertos. Moitas razóns, pero, en todo caso, entendemos que este é un, digamos, reparto equilibrado do territorio. Aquí, unha e outra vez, han aparecido flotando sobre o que se estaba trasladando a ustedes o concepto da planificación, da organización, da ordenación do territorio. E esa ordenación temos que facela a nivel de monte, a nivel de distrito, a nivel de provincia e a nivel de Galicia. Porque as cousas, hoxe, non se poden facer de calqueira maneira, e menos hacia o escenario o que neste momento podemos enfrentarnos. Tenemos moitas fortalezas. Somos todavía unha potencia moi importante en produción de carne, en temas gandeiros, que poden un gran desenrolo. Somos os líderes en produción de madeira. Nosotros producimos co 7% do territorio de España prácticamente a mitade da madeira que se corta. E aquí hai un dato importante. Continuamente estamos actualizando estes datos. Neste momento se ha feito un esforzo moi grande para agilizar moito o que son a tramitación das cortas de piñeiro e eucalipto. Estamos actualizando as bases de datos e en este momento podo decir, porque estamos continuamente actualizando, que no ano 2017 as cortas en Galicia se acercan máis aos 9,5 millóns de metros cúbicos que as 8,5. De maneira que podemos estar producindo en moitos anos a mitad da madeira, pero entendemos que con este reparto equilibrado e dunha forma sostible e coherente, e sostibilidade social, ambiental e económica, sin olvidar ninguno dos aspectos, vamos duplicar a nosa produción de madeira. Para que Galicia, de forma sostible, é capaz, que sen comerse todo o territorio, sino de unha forma equilibrada, producir tanta madeira como está producindo toda España cada ano. É un dato importante. Como ven, como yo creo que vamos un pouco justo, vamos a ir un poquito máis rápido. Aquí tenemos un pouco a estructura de esa superficie forestal. Tenemos aí el modelo del plan forestal actual vigente do ano 92, a situación noteal e a situación que plantexa a primeira revisión do Plan Forestal de Galicia. E aí vemos, pois, estes repartos de superficies e, por outra banda, o que é o reparto entre, digamos, as superficies multifuncionais. Multifuncionais non quer dicir que non produzcan madeira, pero poden producir máis, valores concretos, como o que na parte azul a produción sostenible preferente de madeira, que evidentemente é compatible tamén con outras producións. Como vemos, non hai unos grandes cambios, pero sí que hai unha apuesta clara para que realmente a mitad do territorio o destinemos a producir de forma sostible madeira e a outra mitade a, outros valores ou producións multifuncionais ou relacionadas á conservación. E que, por outra banda, por exemplo, para algo que non é objetivo do Plan Forestal, evidentemente, pero que ten que axudar a garantir, é que a biodiversidade de Galicia non se resinte pola aplicación dun plan forestal. Bueno, traía algunhas imaxes para decir que isto tamén é monte. Non a veces se fala do forestal como a madeira, e a madeira, por lei, é unha parte do forestal. As producións forestais son todas aquelas producións que se producen no monte. Todas son producións forestais. E a madeira é unha delas. Isto é un objetivo importante e que reflexa, además, moitas das cuestións e das necesidades que hemos falado aquí, que son esa consolidación de superficies ganaderas, tremendamente importantes por muchos criterios, e que realmente tenemos que desenrolar e estructurar en parte do territorio, porque significa unha garantía non só de produción ou de dos plantexamentos, sino tamén de prevención de incendios forestais ou de axuda tremenda para, a loita contra ese lume unha vez que se produce. Estas son as cuestións que parece evidente. Esa vivienda rodeada por unha zona que
que pode ser de prado, que pode ser de agros, esa vegetación, digamos, de frondosas. Aquí xa, intuitivamente, podemos, digamos, calificar en maior ou menor medida, valorar máis ou menos, pero é evidente que a situación é ben diferente de outras donde o monte chega hasta zonas habitadas. E estamos a falar non de cousas de paisaxe, non de cousas de medio ambiente, estamos a falar de cousas que teñen que ser. O sea, non é que as cousas estén mellor alonsando o monte das vivendas, é que temos que facelo. Non cabe outra posibilidade de cara ao futuro para poder garantir, por menos de unha forma razonable, a seguridade dos galegos. Bueno, o monte periurbano tamén está fotando precisamente, digamos, das máis afortunadas, pero dá a idea tamén do aporte que pode facer. Outros aproveitamentos, como este, non é de nosas terras, pero, por exemplo, para producir o ben, digamos, outro tipo de produtos de perfumería, mel ou demais, como este caso de produccións de lavanda, son tamén moi importantes. Hai unha gran produción, todavía descoñecida en Galicia, con unha gran posibilidade de desenrolo, que son as producións de plantas medicinais. Igual que Galicia é a principal productora de mel de todo o Estado español, e a nosa mel é das maiores calidades. Moita da nosa mel se merca para mezclar con outras e poder obter un produto de calidade gañando digamos, o comercializador, porque a pesar dos precios que se paga pola nosa mel, valoriza moito esa mezcla con outras meles de fuera, que desgraciadamente é algo relativamente habitual. Somos os principais produtores de madeira, os principais produtores de castaña. Castaño hemos visto aquí, unha posibilidad tremendamente interesante de cara ao futuro. Non toda a superficie vale para castaños, non podemos ter unha superficie infinita de castaño, pero neste mercado temos absoluta capacidade para 20 ou 30.000 novas hectáreas de castaño, e aquí hemos visto unha, digamos, evolución dos rendimentos da castaña. Neste momento, hai zonas de Galicia, moitas zonas, onde a hectárea de castaño, xa castaños maduros, a partir dos 18 anos, están a producir 6 ou 8.000 euros por hectárea e ano. Todos os anos, de xeito creciente. Non hai ningunha outra produción no monte en Galicia que nin siquiera se acerque a esas posibilidades económicas que o castaño. É evidente que o castaño ten problemas. Temos un problema co cancro, un hongo da corteza, pero que hai unha liña que estamos a traballar e a aplicar dende fai anos moi exitosa, con, digamos, unhas variedades destos hongos que causan o cancro, digamos, afectados por un virus que os hace benignos. Bueno, pues, digamos, inoculamos ese fungo benigno, ou está inoculado, vamos, afectado polo virus, contaxe o resto e, digamos, se curan os cancros dos castaños, de maneira que en vez de morrer se recuperan e además se contaxe os castaños de ao redor, igual que, digamos, as variedades mortais do campo. Neste momento tamén temos a avispilla do castaño, o bastiñeiro. É unha plaga devastadora. Por exemplo, vamos decir que en Italia acabou co 70% dos outos de castaño de Italia, un enorme produtor, acabou con eles, pero, digamos, a tempo se detectou unha liña de loita biolóxica contra a avispilla, que, digamos, solta dun parásito, e conseguiron frenar e recuperar. Nós temos a ventaxa de que cando apareceu aquí a avispilla, fai uns 4 anos, xa coñecíamos esta técnica, e, inda que por un control importante dos organismos de biodiversidade, se estuvo aplicando dende o primeiro ano, e neste momento, por darles un dato, o presuposto de loita contra a avispilla do castiñeiro é de 2,5 millóns ao ano. É a nosa maior liña de traballo contra pragas e enfermedades forestais. A ventaxa deste esforzo é que o torimus, que é o parásito, forma poboacións, se establece, e unha vez que este establecido, non fará falta seguir facendo, digamos, estas liberacións. A previsión para o año que viene de casi 1.800.000 torimus, é un esforzo tremendo que estamos a facer, e que, bueno, inda que nos vai e nos está afectando a avispilla, o que se pode facer, afortunadamente, estamos en condicións de aplicarlo desde o primeiro momento.
Bueno, estas son unas... Por outro lado, quizás xa voi cortando, non vou a entrar con todo o detalle, pero o plan forestal contempla os parques periurbanos. Os contempla como unha necesidade, é unha necesidade para acercar a poboación ao medio, son montes, realmente que un parque periurbano, non un parque urbano, é un parque próximo a núcleos de poboación, accesible á poboación, donde aumentamos a capacidade de acollida do territorio. Non chega ao extremo, pero ofrece unhas grandes capacidades de contacto con a natureza a poboación, en todas as idades e con todas as posibilidades físicas dos ciudadanos. Bueno, o plan forestal os contempla, os marca como unha liña, como algo que debemos facer un plan estratégico e o que tenemos que, dende as administraciones, colaborar e participar. Se elaborará, digamos, un plan específico. Eso non quere decir que calqueira área recreativa dun monte en Galicia sexa un parque periurbano. Un parque periurbano ten que, digamos, contemplar unha serie de valores que probablemente se centren no que é o entorno, o número de visitantes, a superficie, un nivel de equipación, pero unha vez que se cumplan esos requisitos, pues probablemente é o que establece o plan, se establecerán unhas liñas de colaboración para que a administración autonómica colabore, sexan administracións locais ou sean propietarios, como o caso dos montes veciñais de Vigo, no manteñimento e a xestión adecuada destos parques periurbanos. Bueno, non me voy a extender máis, non era exactamente a exposición, pero, bueno, dentro do consunto, espero que me hayan perdonado por entrar tamén a comentar estos outros aspectos. Moitas gracias. Ben, de novo reitero.